Hola, somos los alumnos de segundo del Colegio San Narciso. Vamos a hacer una pequeña reseña sobre el libro O Bosque Pálido, de Jaureguiza. A historia revólvese alrededor de Lidia, unha nena que é enviada polos seus pais durante o verán a unha illa para que mellore o seu inglés. Ali a familia Winterspoon acolle, onde Lidia coñece ao fillo, William. Xuntos intentarán descubrir os segredos daquela illa tan misteriosa coberta en negro. Pasemos á opinión dos alumnos. Falaremos sobre espazos, personaxes e lugares. Para mí, O Bosque Pálido foi un libro interesante que xunta rebatos de amor, de aventura, incluso de medo e de misterio. Posúe unha ampla gama de personaxes que desde Mr. Winterspoon ata Pei están profusamente decorados e case son factibles na realidade. Sobre todo, os lugares que máis habitan ou que máis visitan son o Grande Almacén e o Bosque Pálido. Todos están cargados de misterio, pero algúns como o Acantilado das Gaivotas ou o Porto Tranquilo non son tan frecuentados. Que momento escollerías da lectura? Pois o meu momento favorito foi cando Lidia e Pei van ao barco a roubar cousas. E aí é cando a faceta cruel de Pei destápase e vemos como é na realidade. De todos os misterios que contiña o libro, O Bosque Pálido, cal foi o que máis te chamou a atención ou máis te gustou? A mí o que máis me gustou foi o misterio que hai na illa. En resumo, como me gustan como pouco a pouco Lidia, que é a protagonista, pouco a pouco vai se dando conta de que algo non cadra na illa, que é unha illa bastante curiosa. Pensaba que ela só iba a aprender inglés, como dixeron os seus pais, pero pouco a pouco dáse conta de que non é normal, e que pouco a pouco vai desenvolvendo todos os misterios e o que en realidad é os habitantes desta illa. Por que te gustou tanto a historia? Porque ia unha historia de amor entre Lidia e William, e a mí as historias de amor gustan moito. Me sentí moi identificada cando Lidia se lanzaba a William, e non era como pasa case en todos os libros, que normalmente o home se lanza a muller. E cal foi o personaxe que máis te chamou a atención? Foi William, debido a que nun principio do libro, cando Lidia o conoce, parece un illego máis, que acata todas as normas en resistar e segue perfectamente ao seu pai. Pero, a medida que Lidia o conoce, pódese ver como desenmáscarase máis, vese como cada vez rompe máis normas, ata o punto de llegar a escapar da illa xunto a Lidia. Cal foi a parte que máis te chamou a atención do libro? A parte que máis me chamou a atención do libro foi o tempo no que está ambientada a obra e a división entre os dous mundos, a Illa Fog e a Costa. Na Costa está ambientada máis na actualidade e a Illa Fog está no século XVIII. Agora vamos falar sobre as mensaxes ocultas que ten o libro. A forma tan metafórica de nomear e de darlle esa importancia aos valores éticos como o dereito a decidir, a liberdade. Pero tamén un tema moi actual como é a igualdade de xénero, que ten como un símbolo a Lidia que loita contra Mr. Winterspoon, porque ten a nai de William, Mr. Winterspoon, moi encerrada, non pode pensar por ela mesma. Nós, como xoves, temos que impedir volver a iso, as mulleres loitar por ser libres. Por exemplo, se comparamos a nai de Lidia coa señora Winterspoon, atopamos a señora Winterspoon nunha década que utiliza as mulleres como un sexo inferior con respecto ao señor Winterspoon, sen embargo, a nai de Lidia pode decidir por ela e facer o que ela crea conveniente así. Xa rematamos coas reseñas e os argumentos dos nosos compañeros. Agora damos o paso ao autor, Jaureguiza.